darlle as grazas a SPG, porque son os que organizan realmente o programa desta semana, que ainda que está promovida pola área de biblioteca, pois, bueno, a organización recae na propia asociación. E tamén non quixera deixar de nomear a Fundación Luís Calvo, que grazas a ela esta semana tamén é posible. Os obxectivos son os de sempre, fomentar a lectura, que a través dela seguimos tamén fomentando o espírito crítico dos nenos e das nenas, e, sobre todo, seguir mantendo o noso compromiso coa lingua, non? Que nestes tempos tan difíciles é todo un reto. Temos 2 escenarios esenciais para a Semana do Libro e Lectura. Un deles van a ser os centros de ensino e outro a propia Biblioteca Rego da Balsa, que vai ser o centro neurálxico de todas as actividades e da exposición permanente, que está formada, como sempre, polos traballos que realizan os nenos e as nenas dos colexios de Carballo. E aí tamén quixera agradecer o traballo dos docentes, porque, bueno, despois de tanta burocracia, tanto traballo, aspectos curriculares, etc., non é doado atopar un tempo na aula para preparar esta Semana do Libro e a Lectura, co cal estamos moi agradecidos. Como sempre, contamos con unha programación interesante, ampla, variada, onde se conxuntan os contacontos, o teatro, os títeres, a música. Ao público en xeral convocámosvos a que veñades a vernos á biblioteca, por un lado para visitar a exposición permanente e, por último, para participar nas actividades que teremos pola tarde. Pola tarde na biblioteca haberá tardes de contos e música, co cal quedades todos convidados. Non sei se me olvidei dicir o das datas. Este ano é do 22 ao 30 de abril, o sea que aquí vos esperamos. Paso xa a palabra a Ana Pérez Rico, que é a presidenta da SPG, que nos vai un pouco debullar máis polo mío do que a programación. Moitas grazas, Ángeles. Bueno, bo día a todos. En primeiro lugar, agradecer ao Concello de Carballo, os centros de ensino do Concello de Carballo tamén, que, como dixo Ángeles, fan un gran esforzo, deixando un anaquiño do seu traballo para logo vir aquí expoñelo, participando en todas as actividades, e agradecer tamén á Fundación Luís Calvo que nos convide con vos a organizar estas jornadas. Tamén as familias, porque as familias son as que traen os nenos e as nenas nas tardes a participar cos seus pequenos e cos seus pequenas das actividades de promoción da lectura. E, sobre todo, quería alentar, tamén desde SPG, que somos unha asociación sociopedagóxica de lectura. En palabras de Erika Esmorís, a ler é unha festa, ou debería serlo, e neso queremos convertir Carballo coa programación esta semana. Unha festa nosa que vive na nosa lingua e nas nosas artistas. Ler mellora a calidade de vida das persoas. As nenas e os nenos que leen na casa está demostrado que cos seus pais terán medio curso de levantarse respecto que non o fan. Se ademais o facemos na nosa lingua, que estamos favorecendo, era o que decía Ángeles, o multilingüismo, e melloramos a autoestima das nosas crianzas, pois non hai nada como valorar o noso para que a autoestima, que é unha parte tan importante da educación dos nosos nenos e as nosas nenas, medre, e ten que medrar en galego. É ben sabido que quen sabe galego sabe máis. Quero rematar nomeando, por un lado, as nosas artistas, porque elas son as referentes para os nosos pequenos e pequenas da casa, e penso que non se nomean o suficiente nos medios de comunicación que temos. Eles e elas construen con o seu traballo a nosa cultura, a cultura do noso país. Unhas herdeiras de Castelao de Rosalía, e merecen unha mirada atenta e respetuosa. E aquí quero agradecer, ou facer un pequeno paréntesis para agradecer a Dores Ande, que a técnica da SPG, que todos os anos fai unha cuidada escolla para que vos podedes gozar aquí de as palabras encantadas na nosa lingua. Ahora, si vou a nomealos, son un pouquiño, porque tampouco quero estenderme moito, pero sí que quería nomearos a todos. Podes ter con vos Antón Cortizas, Antía Otero, Aluet Machín, con un obradoiro de imprenta tipográfica, a Noelia Ferreira, un obradoiro de criaturas fantásticas e decorados cinematográficos, porque a semana, como sabedes, adicase ao cine, a Títeres Alacrán, coa Pita Sefa, que van facer unha representación de unha loita ficticia entre a inteligencia artificial e a literatura, e que ademais os nenos e as nenas que gozan deste espectáculo poderán levar consigo a obra de Galaxia.
Camiños do Mar Terrevento, de Paula Carballeira, Premio Nacional de Teatro, a Biblioteca Gráfica contra a Ía Fantástica de Títeres Tanxarina, algo máis sobre elas, de a contadora Perorrilo, pola tarde teredes eso, Títeres Alacrán, a Pablo Díaz e a Trinque, que creo que é un gran coñecido en Carballo grazas á labor das bibliotecas e de cultura. E remato xa alentando a eso, a ler en galego, a mercar en galego, que non só é un acto de xustiza e responsabilidade, senón tamén facer un consumo responsable de cercanía que construe un mundo mellor para as nosas crianzas. Moitas grazas por esta iniciativa, que gocedes da lectura e das nosas artistas. Unha semana máis, non, de fomento do libro e da lectura, sobre todo no ámbito escolar, no ámbito educativo, nos niveis da infancia. Eu creo que é unha obriga, non, das administracións, é dicir, dos concellos, e nós desde fai 18 anos estamos colaborando. Tamén é moi importante que haxa entidades como a Fundación Luís Calvo Sanz, non, que tamén desde os primeiros anos están a colaborar en este importante evento que colle unha dimensión moi de todos os colexios que temos aquí no noso concello, pero creo que, ademais, debería de haber outras administracións como a Consellería de Cultura que deberían de estar obrigadas ao fomento da lectura desde o punto de vista formal, de administración autonómica, e que isto non sexa unhas illas no territorio galego, e senón que debía de ser no conxunto do territorio. Igual que celebramos o Día das Letras, pois deberíamos de fomentar o libro e a lectura, e as administracións comprometerse, implicarse en cada ano, pois facer achegas precisamente para o fomento das semanas do libro e da lectura. E vemos como, polo contrario, en vez de fomentar publicacións en galego, difusión do libro en galego, lectura en galego, pois cada vez hai menos recursos económicos por parte da administración autonómica. É dicir, eu creo que iso é algo que non se entende en un país donde deberíamos de respetar moito máis a lectura, porque a lectura oblíganos a todos, non, a ser críticos, autocríticos, con buscar outras expectativas e disfrutar de outra maneira, non? Eu teño que darlle os parabéns a SPG un ano máis pola programación, non? Pois que fará que moitos alumnos, alumnas do noso concello disfruten do libro e disfruten tamén do traballo na propia aula, non? Nese aspecto, pois é fundamental a implicación do profesorado, que son os que día a día pois están traballando co alumnado, non? En ese aspecto, bueno, pois, xa digo, agradecer a todas as persoas desde o punto de vista físico, como Dores ou o Departamento de Bibliotecas, non? Que colaboran para que isto sexa un espacio agradable, de disfrute, de xogo, de lecer e tamén de aprendizaxe e desa lectura necesaria que desde todas as edades se debe de implantar, non? Para que os nenos, as nenas, as familias pois tamén vexan que hai outra maneira ou hai moitas maneiras de disfrutar da aprendizaxe, non? Bueno, pois os meus parabéns, esperemos que un ano máis sexa un éxito e que sirva para que haxa 19, 20 e moitas máis edicións e que a esas edicións futuras se sumen todas as administracións, que é moi necesaria a implicación precisamente para o fomento da lingua, do noso idioma, da cultura, da literatura e de todas as maneiras de expresión a través do formato en papel e da propia lectura.